O vocabulario de Dominga. Están a de meternos medo co amianto. Ai, terrible nube tóxica de Corredo. En fin, parece Fukuyama ou como se chama eso de Japón. Pois esa é a que di que quer ser a nosa alcaldesa. E temos a un gran amigo meu que tamén se presenta, pero eu sempre lle dixen: Andrés, ti pudeste vivir en Ribeira, escolleste Santiago, eres amigo meu de toda a vida, coincides comigo vendo as necesidades do pueblo, estudiamos xuntos, xogamos ao fútbol xuntos, fomos ás mozas xuntos, e la máis foto camino, vai que decimos, pero é con máis éxito, tiña máis éxito camino. Pero eu lle digo: Andrés, todo eso está moi ben, pero como a mí me falta un voto, ti darlle o goberno á muller do saco, que a conocestes o outro día. Entonces, que quedamos, amigos. E depois, se nos presenta unha muller que di que é independiente. Home, eu de memoria sonche bastante que estudiei Dereito a base de chapar, pero decía: independiente? De que? Esta non era socialista do PSOE que se cabreou co PSOE porque nada quixo levar unha lista e fixo unha lista independiente de quen? Dos que nada elegiron. Non é independiente, é socialista. É culpable tamén dos desmás que fixo o señor Rodríguez Zapatero e outra xente. Polo tanto, aquí todos teñen que poñer as cartas encima da mesa. Eu poño as miñas, e as miñas é conseguir que este pueblo tire para diante cos votos da xente que nos apoyen, porque é a única forma que temos de gobernar.